Bueno, moi boa tarde a todas e todos. Son Inés, voluntaria da biblioteca, e agradezco-vos moito que estedes acompañándonos nestas jornadas de novela negra. Eu teño o placer de presentarvos ao escritor Xoán Tallón, que antes de comezar a falar da súa biografía tamén quería agradecerlle que este aquí con nós. Xoán Tallón naceu en Vilar de Bos e é licenciado en Filosofía. Exerce tamén o periodismo en medios de comunicación como El Periódico e Cadena Ser. É autor de varios libros en galego, como A Pregunta Perfecta ou Fin de Poema. En castelán tamén publicou obras de non ficción como Libros Peligrosos, Manual de Fútbol e Mientras haya balas. Pero entre a súa recente obra narrativa destacan Salvaje Oeste, Rewind e Obra Maestra. Obra Maestra é unha historia que supón unha gran labor de investigación para o autor. Trátase dunha escultura de 38 toneladas que desaparece e non se sabe nin cando, nin como, nin quen o fixo. E ata aí podo contar. O misterio nesta novela e a intriga están moi presentes, por iso quixemos invitalo a estas jornadas de novela negra, porque pensamos que este xénero é moito máis que asasinatos e sangue. Así que, sin enrollarme máis, cedo a palabra a Xoán Tallón. Gracias, Inés. Moi boas tardes a todos e a todas. Gracias por asistir. Eu estou moi feliz de me chegar a Verín, vir ao auditorio. Nunca viñera ao auditorio. En realidade, nunca viñera a Verín para falar de libros. Está ben que aos 47 anos en fin, chegue o momento, a vida é cuestión de ter paciencia. Bueno, Verín, en realidade, é unha localidade que está moi presente na miña vida, que é moi importante na miña formación. Eu non son de Verín, son de Vilar de Bos, como dixo Inés, que está a 13 kilómetros, montaña arriba, pero parecen poucos 13 kilómetros, non? Pero é unha distancia, para mí sempre foi unha distancia psicolóxica, non? É como pasar de un mundo a outro por un túnel. E en a que son de Vilar de Bos, eu nací técnicamente en Verín. Nací na clínica do Dr. Riguela, non sei por que lembro isto, sabes? E ademais estudiei a maior parte da miña vida ata que me fixen adulto en Verín. Decía, Juan Benet decía que un é da localidade na que fixo o bachillerato, non? E, bueno, entonces, eso me permite dicir que casi son de Verín. A miña primeira novela empecé a escribila en Verín cando estaba precisamente no bachillerato. Empeceina, pero non acabei, unha novela que viviu 25 páxinas, non? Pero foi o comezo de algo. Eu sempre lembro o mestre, o profesor de terceiro de bachillerato, que non lembro como se chamaba, digamos que se chamaba profesor Riguela tamén, e que foi a primeira persoa que me alentou a escribir, non? E aínda que non lembro como se chamaba, e deso teño recordo de que era unha persoa moi positiva e era un tío super guapo, non sei por que me lembro deso, pero ademais estou contento de estar aquí polo feito de que me convidara a biblioteca de Verín. A biblioteca de Verín, os bibliotecarios de Verín non saben porque a biblioteca é importante para min. Sobre todo tendo en conta que só fun 2 veces na miña vida a biblioteca de Verín. A primeira vez para localizar un libro e a segunda, días despois, para roubar o libro. En que ano foi eso? Eu creo que foi no 90. Non estabas, Vicente. Non sei quen estaba no 90. Se non estaba Vicente, está prescrito. Eu creo que non había ninguén. E por eso eu puiden levar tan facilmente. Ese é un libro, o libro que roubei, bueno, non sei se a palabra que compre usar é roubar, non? Leveino, eso sí, non? Pero para lelo insistentemente e para dar satisfacción a un desexo
sabes, de posuir ese libro que estaba naquel momento e aínda hoxe absolutamente descatalogado. Pero o meu pai me estaba sempre falando dese libro e dese autor. E claro, naqueles anos era imposible acceder a un libro de segunda man a través de internet, porque, en fin, era, como digo, o ano 90 ou quizáis o 89. Entón, non había maneira de conseguilo. Só indo á biblioteca de Verín e marchando con ele. Bueno, non vou dicir o título do libro, porque eu creo que se o dixera a biblioteca estaría en condicións de mo reclamar. Entonces, mentras non coñece o título e o autor, non ten nada que reclamar, non? Bueno, estou dando paso con esta historia sobre o misterioso libro un pouco a idea coa que eu me chego hoxe aquí para falar sobre o misterio, sendo autor dunha novela que eu non diría que é unha novela de misterio, por suposto, non é unha novela de xénero, non é unha novela negra, nunca escribí unha novela negra, eu non sabería escribir unha novela negra. Eso non quer dicir que non a poida escribir en algún momento, non? Eu creo que os escritores, sí, temos tendencia a escribir do que sabemos, non? Pero a mí me parece moito máis estimulante escribir do que non sabemos, non? E manternos ignorantes, porque todo nace da ignorancia, non? É dicir, na acepción de misterio que xa Miquel introduciu e explicou con moito tino e agudeza, nesa aceptación eu diría que a obra maestra non acaba de encaixar, non? Digamos que unha novela de misterio, unha novela de intriga, digamos que consolida unha serie de interrogantes no comezo do libro e dedica o que ven a continuación a alimentar esos interrogantes e en última instancia a revelar esos interrogantes, non? Bueno, e para facelo, pois, pode recurrir á intriga, pode recurrir á tensión da que falou Miquel, non? Son as ferramentas do xénero. Pero a obra maestra non. A obra maestra, máis ben, ao que se dedica é a cultivar o misterio, non? É unha novela non de misterio, pero sí plagada de misterios. É unha novela, non é unha novela de misterio, pero unha novela con misterio, non? Inés introduciu moi brevemente, pero con eficacia. Desaparece unha escultura de 38 toneladas, unha escultura propiedade dun museo nacional, que é o Reina Sofía, e cuxo autor é Richard Serra, un dos artistas vivos máis influentes do mundo. Como puido ter pasado isto? A novela non nos vai dicir onde está a escultura. Vale, digamos que sería a culminación lóxica do libro si caera no xénero da novela negra ou da novela de misterio, non? Pero, en realidade, o que fai a obra maestra é eso, nesas primeiras páxinas, colocar unha grandísima carga de misterio, porque algo que pesa 38 toneladas non se pode esfumar así como así, pero en realidade foi como se esfumou, así como así, non como se fose algo absolutamente pesado e monumental. Efectivamente, era pesado e monumental, pero desapareceu coa estrategia do sutil, do liviano e casi, en fin, do que se pode levar nun peto ou nun maletero dun coche, non? E o que fai a novela, en realidade, despois de presentar este enorme misterio nas primeiras páxinas, é
utilizar as seguintes 300 para educar ese misterio, para perfeccionar o misterio, para agrandalo, para facelo invulnerable, non? De tal modo que a beleza e a intriga residan en buscar algo que desapareceu, pero non en encontralo, non? Se verá que o autor non ten demasiado interés en poñer o foco no onde está, nin siquiera en quen fixo desaparecer, non? Así que a obra maestra xoga a non desvelar, e o fai continuamente, non? Incluso a hora de situarse dun modo incuestionable nun xénero ou outro, non? A novela trata de confundir ao lector a hora de abordala. A ten que abordar como unha obra de ficción, como unha novela, ou ten, máis ben, que enfrontala como un libro de non ficción, non? Digamos que a idea é que non se sinta o lector cómodo nin seguro de sí mismo dicindo que este libro encaixa neste xénero ou encaixa no outro, non? De entrada, ao lector lle pode parecer que é unha novela de non ficción porque, digamos que os feitos que se narran están moi apegados á realidade e hai un montón de feitos históricos que nin siquiera fai falta ser unha persoa moi informada en relación ao mundo da arte para saber que iso que nos está contando o autor é algo que nos consta que sucedeu, non? Incluso esos feitos históricos que aborda a novela están mencionados na contraportada, non? Digamos que o lector pode pensar ante estes elementos que non cabe a posibilidade do engaño, non? E se o detecta, e o vai a detectar, se vai sentir especialmente desconcertado, non? E entonces xa está, en canto detecta elementos de ficción, xa está que non sabe realmente a que aterse, non? Cando falamos do misterio, normalmente o mencionamos para enfatizar algo que ten que ver, que remite á trama, non? Aos acontecimentos que forman a historia dunha novela, non? Ao modo de actuar dos personaxes que fan posible esa novela. É dicir, pasou algo, ou alguén o provocou, ou non sabemos como pasou, non sabemos por que pasou, cal é a dimensión do que pasou, e entonces o libro pois se consagra a resolver todos estes interrogantes mentres o lector pois permanece desazonado en tanto en canto non satisfai todas estas curiosidades, non? E aí seguramente está a esencia da novela negra, non? Un interrogante ao principio, como dixen antes, o feito de que as cousas non sexan en ningún momento como parecen, e unha resposta máis tarde, digamos, que lle dé tranquilidade, respiro ao lector, non? Porque como lectores é moi difícil permanecer impasibles, tranquilos, cando non se sabe, efectivamente, que ocorreu, como, quen fixo que ocorrera, non? Pero no caso de obra maestra, o concepto de misterio non se circunscribe solamente ao xénero en que encaixa ou non encaixa, ou non exclusivamente a trama, non? Os feitos de que desaparece unha escultura, que se busque, que non se atope e que en un momento dado se chegue a un punto morto e non se poida tirar. Eu creo que afecta tamén a estructura da propia novela. A novela está narrada dende 73 puntos de vista. Se nos presentan 73 persoas
prestando testimonio, ¿no? Bueno, breve testimonio, ¿no? Que son, nuns casos de 2 páxinas, de media páxina, e noutros un pouco máis longos poden ser de 10 e de 15, ¿no? E como o autor pretendeu que o outro son eu, esta manía que temos a veces os escritores de falar en terceira persoa, ¿no? Que nos volve particularmente idiotas, bueno, máis idiotas, non? O autor pretendeu que a andamiaxe, o modo en que se narran os acontecementos, a línea temporal en que van sucedendo, sean en sí mesmos un factor de tribulación para o lector. Quer decir, un lector empeza a ler un libro e vai buscando onde agarrarse, non? Para coñecer un pouco o terreo, pois, quen narra, dende que momento, pero claro, nesta novela o lector non consigue en ningún momento, ata que lle pilla o truco a novela, digamos, o sosiego de coñecer o terreno que pisa, porque cada poucas páxinas toma a palabra un narrador diferente que se identifica co seu nome, co seu traballo e dende que momento do tempo está falando, non? Entonces, esa sucesión de voces diferentes, todas en primeira persoa, como digo, que prestan testimonio do que saben sobre a obra, sobre o artista, sobre o museo, sobre a empresa que custodiaba a escultura antes de que desaparecera, cumpren a misión de que o lector non averigüe que pasou, senón moi lentamente, non? Entonces, tamén, digamos, eu creo que esa estrategia ten que ver co misterio, non? O feito de que os episodios sexan moi cortos, cun propósito de proporcionar unha carga de información moi medida, non? A xestión da información, mi que tamén se referiu a isto, non? Quer dicir, canto se pode contar e canto hai que calar, non? O misterio tamén xa está aí, non? No que os narradores nos din que están pasando, pero sobre todo no que non nos din que está pasando, non? Entonces, son moitos narradores e todos falan, todos se pronuncian dende un ángulo moi particular. Es decir, cada un aporta algo ao conxunto da historia, pero ese algo que aporta illadamente vale moi pouco, non? Entonces, é como unha necesidade por parte do lector, bueno, eu quero que haxa unha necesidade por parte do lector, pois non hai, non? De saber máis, porque o que nos está contando en cada momento cada un dos narradores é pouco. Sí, contribúe a completar un puzzle, pero en cada momento cada testemunha é insuficiente, non? Por si fora pouco, cada capítulo, ademais de un cambio de narrador, incorpora un salto no tempo, non? A veces, pois, de uns poucos anos e en outros casos de ata 30. De modo que nunca se nos acaba de definir de un modo claro o principio da novela, o desenvolvemento da novela e o final da novela, non? Digamos, todo sucede ao mesmo tempo. Sucede ao mesmo tempo a xestión do comezo, a xestión do desenvolvemento e a xestión do final, non? Existe un... como é o tempo? Ben. Sí, dime da biblioteca que non che roube tempo. Bueno, entonces vamos apurar. Existe un terceiro elemento ao que eu quixen levar o misterio, pero o misterio entendido como asombro, como perplexidade, non? Ante as cousas que pasan. E que o dos personaxes, o dos narradores da novela. Xa dixen que son, bueno, 70, de naturalezas moi dispares, non? A obra maestra, neste sentido, practica un xogo peligroso ou arriscado, non? Porque somete ao lector a tensión de dudar entre fiarse e non fiarse das persoas que lle contan a historia, non? Hai 4 tipos de
narradores en obra maestra. Están os narradores con nome real, moitos incluso con nomes moi populares, incluso famosos, que prestaron un testemunho real, que me prestaron a min, porque eu os entrevistei e eles me contaron algo e despois eu lle dou un tratamento literario, e despois están os narradores que se corresponden con persoas reais e con testimonio prestado a terceiros, non mo prestaron a min, pero sí a periodistas ou eles mesmos escribiron ou fixeron declaracións a televisión ou escribiron, como digo, artigos en prensa, e entón eu tomo esas declaracións e lles vou dar outro tratamento e os sitúo como narradores. E depois están os narradores con nome real e testemunho inventado. Vale? Hai incluso personaxes socialmente coñecidos na novela que toman a palabra, pero que fora da novela, sabes, nunca dixeron eso. Eu lles invento a testemunha, non? E despois están o último grupo, que son os narradores con nome ficticio, absolutamente inventado, e con testimonio, obviamente, tamén inventado, non? Entonces, se trata de facer ou desconcertar ao lector ante que é que, non? Quen é quen? Si este personaxe real lle dixo realmente eso a Tallón e Tallón o transcribe, ou Tallón, digamos, o está inventando, non? Entón, a idea é que nun momento dado o lector sexa xa incapaz de manter o xogo, porque ao principio, cando lemos unha novela e nos consta que, digamos, que tivo un relato real, un sempre ten a tentación de separar o que lle parece feitos reais, acontecementos históricos, do que son relatos de pura ficción, non? Pero hai un momento no que o lector, eu creo que se rinde, sabes? E deixa de xogar a separar o feito real do feito inventado, non? Por outra parte, xa eu mesmo como autor, e un ano despois de que a novela fora publicada e 2 de que fora escrita e despois de 12 de que empezara a ser escrita, eu xa, a día de hoxe, non son capaz de dicir si determinada testemunha a inventei ou a tomei da realidade ou realmente alguén me prestou testimonio, non? Entonces, esta especie de ceremonia da confusión narrativa, eu creo que contribúe a abundar no concepto de misterio co que eu intento traballar en obra maestra, non? Obra maestra, digamos que non é unha novela de misterio, insisto, pero obra maestra é puro misterio, pero un misterio nunca revelado, non? Digamos que a gran dificultade que eu tiven que afrontar dentro do punto de vista da técnica narrativa foi decidir como colocar unha carga moi forte de misterio nas primeiras páxinas, non? A desaparición dunha escultura, de toneladas, e no sucesivo lograr que o interés non decaiga, non? Porque a desaparición da escultura foi un acontecemento moi difundido no ano 2006, cando o ABC publica a exclusiva, non? Bueno, moi difundido no ámbito da cultura
da xestión museística, bueno, e tamén no ámbito artístico, non? Porque Richa Serra, como digo, era neses momentos, é hoxe o escultor vivo máis influente do mundo e máis interesante, non? Ou un deles, non? Difícil decir quen é o mellor, decir que alguén é o mellor é, en fin, un xogo máis literario que outra cousa, non? Entón, empezas lendo a historia e a pouco que coñeces o caso, sabes que a escultura nunca apareceu. Digamos que o misterio nace morto, non? Digamos que a lectura de obra maestra como unha novela de intriga ou de misterio alrededor dunha escultura desaparecida é imposible, porque xa sabemos que a escultura non apareceu. Pero a obra maestra non é unha novela de misterio, non? Sí, é unha novela que trata de manter o culto, pero, sin embargo, xogar a que en calquera instante pode ser revelado, aquelo que o lector empeza a buscar nas primeiras páxinas, que é o paradeiro da escultura, non? O obxectivo non é plantear un misterio e despois dedicar o libro, quer dicir, a rodealo, a cercalo e finalmente revelalo, non? O gran reto da novela a hora de escribirlo era ocultar a escultura continuamente, non? Que pese a saber que non apareceu nunca, como digo, digamos, o lector se sinta atraído non por o seu destino, sino por a súa ocultación constante, non? Como se escabulle cada vez que parece que vai ser descoberta, non? Pero dicir que a obra maestra é a historia da desaparición, da búsqueda, a historia da pérdida, do non achádego dunha escultura, quizás tamén sería moi reduccionista, non? Porque, digamos que o misterio afecta tamén ao país no que se produce este feito, non? Como ten que ser un país para que unha escultura de 38 toneladas, propiedade dun museo nacional, un dos 5 museos de arte contemporáneo máis atractivos e visitados do mundo, sabes? Que poida desaparecer sin deixar unha sola pegada, sin que tantos anos despois non fora posible determinar como pasou, como puido, estaba nunha nave industrial en Arganda del Rei, como puido ser trasladada, ou en que momento puido ser trasladada, porque nin siquiera se pode decir desapareceu en febreiro de 1997. É que nin siquiera pode decir que desapareceu no 97 ou no 98, sabes? Non se sabe cando desapareceu. E, por suposto, non se sabe quen a fixo desaparecer, non? Entón, que pasase isto, e que non pasase nada máis, no sentido de, se esta obra escultórica tan relevante, sabes, propiedade dun Museo Nacional, non provoca unha sola dimisión, non provoca un cese, que clase de país é este, non? É máis, que clase de país é este que para atallar o escándalo a nivel internacional, porque, aínda que foi unha noticia de nicho, para a xente da cultura, foi unha noticia que recorreu os principais medios de comunicación do mundo, prensa escrita, radio, televisión, todo. Fuísemos a Antozán. Sí, para tallar ese... Sí, gracias, Taín. Digamos que para tallar todo ese desangrado de prestigio institucional, sabes, o museo encontrou unha fórmula, unha fórmula na que se mezcla o absurdo, a ridiculez, pero tamén a audacia.
E pois facemos unha igual. Exactamente igual. E apoñamos onde tiña que estar a original. E non só eso. O museo chegou a un acordo co artista para que a copia que se ia facer recibise a categoría, a condición de original. Dende o punto de vista da arte contemporáneo é fascinante, porque algo é a vez copia e original. É misterioso, non? Isto tamén. Non? É original, pero a vez é copia. Non? Entonces, e esa é a fórmula que encontrou o Ministerio de Cultura, o Reina Sofía, para atallar o escándalo. E hoxe, ti vas ao museo e na sala 102 do Reina Sofía está exposta a copia, é dicir, a original. E o máis curioso é que a etiqueta na que aparece reflexado o nome do artista, o ano en que foi producida, o título da pieza, sabes? E o material de que está feita. Sabes? A escultura, a etiqueta pon 1986. Efectivamente, o museo inaugurouse como centro de arte no ano 86 unha exposición na que estaba esa pieza. Non esa. A outra. A original. Bueno, esta tamén é original, non? A original primeira, vamos a chamar así. Pero a que está exposta, é dicir, a copia, é dicir, o original, é do ano 2008. Se enteran de que desapareceu no 2006, no 2008 é cando producen a copia, é dicir, a original, non? E a instalan ali. E a etiqueta non di que esa escultura que está ali é de 2008, é de 1986. Entón, é posible que en realidad nunca desaparecera a escultura original e que a copia non sexa unha copia, sino que sexa a primeira original, non? Bueno, eu creo que xa estamos rematando. Pero para facer idea do importante, do pouco importante en realidade, que para min, como autor desta novela, resulta onde está a escultura desaparecida, se é que desapareceu, é algo que me pasou hai 5 meses, a novela xa levaba 6 nas librerías, pero aos 5 meses recibín un audio de WhatsApp dende un número que eu non coñecía. E entón me falaba unha voz de home que me revelaba onde estaba a escultura. E estes últimos 5 meses, sabes, eu levo desesperadamente tratando de olvidar a mensaxe, porque eu non quero saber onde está a escultura, sabes? E ele me dixo onde está a escultura. Entonces, claro, cando eu conto isto, non lle digo a ninguén onde está a escultura, porque me parece que revelar o misterio neste caso, obviamente, é criminal, non? E por eso esa cita de Borges que encabeza a novela e que captura o espírito co que está escrita. É un párrafo de Jorge Luis Borges, do conto El Aleph, que di: Dunraven, versado en obras policiales, pensó que la solución del misterio siempre es inferior al misterio. El misterio participa de lo sobrenatural y aún de lo divino. La solución del juego de manos. Entonces, eu creo que é mellor non saber e disfrutar coa ignorancia de onde pode estar a novela. E bueno, e ata aquí. Moitísimas gracias, brillante, de verdad. Supoño que por lo menos da miña atención apoderaste totalmente, é dicir, sustraxeches toda a atención do público tamén, é dicir,
creo que furtaches o tempo se necesario para facelo e agora, pois, creo que temos un pequeno receso, non? Sí, vamos a facer un receso de 10 minutos, de 5 minutos, estamos dicindo, facemos un receso de 5 minutos, logo tenemos unhas palabras e logo temos unha mesa redonda, sí? Vale, entonces vamos a un pequeno recesiño e chamamos enseguida, vale? Hasta ahora.